Muchas gracias, presidenta. Señoría, yo le recomiendo que, como diputado que es de toda Galicia, representa un poco, no se quede solo en Vila García y salga un poquito más adelante, porque así sabería que ese concurso de belleza de mayores no depende ni tiene ningún tipo de dependencia, ni está organizado por la Consejería de Trabajo y Bienestar, está organizado en concreto por un concejo de la provincia de A Coruña, que é Belide, que por certo aplaudo a decisión de que faga ese tipo de concursos, pero que evidentemente lle invito a que tamén vostedes se pase por ali, si quere saber o que fan os nosos maiores. Para maiores en residencias, en centros de día e Alzheimer, e o saben ben, e este o goberno que este ano tendo un 20% menos de presuposto dentro do ano 2009 en toda a Xunta de Galicia, vai volver crear 310 novas plazas para dependentes e para a discapacidade. Este foi o goberno que se atopou cando chegamos ao goberno no ano 2009 as caixas de expedientes tiradas no chan e CD-ROMs onde estaban grabadas as pagas para os dependentes. E só 14.000 dependentes atendidos. E foi este goberno o que investiu 2,5 millóns de euros en tecnoloxía para poder atender a esta xente, para facilitarle o traballo aos funcionarios e mesmo tamén para facilitarle o traballo aos concellos. Insisto en que o que está facendo o goberno da Xunta de Galicia é proteger os servicios públicos, e o que está facendo o goberno de Estado da aplicación de estas medidas é precisamente garantir a sostenibilidade da lei da dependencia e achegarla a todo o mundo. As medidas das que vostede falaba, e evidentemente eu na miña vida desprecei a ninguén, ainda que tuve moitas oportunidades de desprezar a ninguén. Na miña vida desprecei a ninguén, e moitísimo menos a ningún familiar de dependentes, ni dependentes. Evidentemente este goberno que vai seguir é cumplindo cas leis, cumplindo con todas as leis, e por suposto tamén cas que fai este goberno, e por suposto cumplindo tamén para poñer máis e mellores servicios a atención da dependencia. E outra cousa máis. O que sí que teño claro, señor Fajardo, o quero clarexar agora para que ninguén o manipule, para que non se utilice burdamente, é que na revisión que se está facendo agora dentro da Consellería de Traballo aos expedientes da dependencia, todo aquel dependiente cuya capacidade económica, que se entenda ben, cuya capacidade económica non supere o IPREM, non terá revisada a súa aportación. Que quede meridiana